A Asociación Española contra o Cancro agarda no 2030 acadar a primeira xeración libre de tabaco. E creemos que o máis importante é que este movemento para conseguir este obxectivo este liderado pola mocidade, porque serán eles realmente os que teñen que representar este movemento sen tabaco. Un ambicioso obxectivo, pero que precisan, dende logo, colaboradores. Por iso impulsan a Alianza do Movemento Sen Tabaco. Hoxe atoparon cómplices no alumnado do Instituto Sánchez Cantón. Eu creo que isto pode axudar a concienciar a xente, sobre todo aos xóvenes, xa que son os que máis empregan este tipo de produtos, de sustancias, para parecer guais, por así dicilo. Entón, sería mellor conciencialos para que non o usen, porque de maiores van a tener problemas respiratorios, entón mellor ir evitando canto antes. Eles foron os encargados de poñer voz ao manifesto desta alianza para conmemorar o Día Mundial sen Tabaco. Nós, as mozas e mozos españois, institucións conscientes do noso papel na conformación do futuro, unímonos nun propósito firme e decidido: erradicar o tabaquismo das nosas vidas e da nosa sociedade. O noso obxectivo é unha Europa libre de adicción e dos danos do tabaco, fomentando unha contorna onde o tabaquismo non teña lugar na vida dos menores. Únete a esta causa e forma parte da xeración que cambiará a historia ao poñer fin ao tabaquismo. Xuntos podemos e vamos a logralo. Os datos que achegan dende a asociación son claros. O tabaco está relacionado con 16 tipos de cancros e causa 63.000 mortes ao ano en España. Unha realidade que fai que tomar medidas para reducir o acceso da mocidade ao tabaco deba ser unha prioridade. A información e a concienciación é o máis importante. Promover espazos ao aire libre, libres do fume do tabaco, dar tamén apoio a aquelas persoas que realmente queiran abandonar o hábito tabáquico a través de cursos de deshabituación tabáquica. E, por outro lado, este movemento xuvenil o que pretende é mobilizar a jóvenes de todo o territorio para que sexan eles os que lideren este movemento. E non só o tabaco no seu formato tradicional, os novos, como os cigarros electrónicos e vapeadores, son unha porta de acceso ao tabaquismo. Unha nova forma de seguir estando presentes, non? Xa que o tabaco tradicional, ao fin e ao cabo, somos unha sociedade que estamos un pouco máis concienciadas nese aspecto, de que maneira pode facer a industria que se siga comercializando. Pois esta foi unha das novas maneiras que encontrou, non? Para seguir vendendo os seus produtos, neste caso, sobre todo, a poboación máis moza, que esa é a preocupación realmente que temos, non? Segundo a enquisa Estudes, un de cada 2 estudantes entre os 14 e os 18 anos probou os cigarros electrónicos alo menos unha vez na vida. Isto supón un incremento de máis dun 10% en só 2 anos. Un dato alarmante sobre o que a Asociación Española contra o Cancro pon o foco neste Día Mundial sen Tabaco.